Grazas polas aclaracións, pero sigo insistindo no mesmo e que non é a cuestión de que teña que traer os datos na cabeza, porque, bueno, eu creo que son cousas que vostede como directora xeral, se a sei eu, debería saber, aínda que non sexa datos concretos, como se explican estas cuestións. Volvo a insistir, como se explican estes datos que dá o señor presidente da Xunta bombo e platillo fai 2 días na lonxa de Testal ante a estupefacción de todo o sector, cando desde 2004 ata o ano pasado se perderon máis de 1000 barcos. En Pontevedra, volvo a repetir os datos, 578. E aumentaron en 2016 5 en toda a provincia da Coruña e 2 na de Lugo. Se vostedes falaran co sector, a pregunta de canto gana agora un mariñeiro de media máis ou menos, deberían máis ou menos ter un pouco clara a resposta. Igual que a precariedade xeralizada que temos en tantos sectores, sobre todo nos primarios. Eu creo que eses datos, ademais, aínda que para min deberían estar, pero é unha opinión, mellor é unha cousa que pode parecer absurda, porque son datos persoais da xente, aínda que noutras cuestións sí que se poden facer datos medios, no sector do mar non se poden facer esas medias, porque hai moita diferencia entre distintos postos, distintas artes, se é altura, se é baixura, se é artesanal, se é marisqueo. Non gana tampouco unha mariscadora que ten unha media que non chega ni a 600 euros ao mes do que pode gañar un home en barco que está nunha media de 1000 euros. O mellor, quen fala co sector si sabe estas cousas, e o goberno debería estar máis que informado destes datos. E tamén eu creo que vostede coñece o dato da xarda, deses miles de toneladas que falaba o señor Feijóo, pois tamén saben que a media é de 0,36 céntimos en moitas ocasións, ou incluso menos, ás veces un pouco máis, porque isto tampouco é un prezo fixo. Xa sabemos como son as ventas en lonxa, pero sí que sabemos que o precio baixo é habitual, e tamén vostede saberá as cantidades industriales de cabalón que se estaban descargando na facturación, e tamén pois que o 54% das descargas dixo e da facturación, sen Feijóo, dixo que era no Porto da Coruña, o cal está, sobre todo, se eu non me equivoco, vostede me debería aclarar, é onde máis descarga a flota de gran sol e a flota de gran altura, e precisamente non é onde máis postos de traballo hai, a diferencia da pesca artesanal. Gustaríanos saber cal é a diferencia salarial entre a pesca de altura e a pesca artesanal, que, por certo, é a que máis postos de traballo dá con moita diferencia, como vostede saberá. Máis que nada, porque nós claro que utilizamos as ferramentas están para utilizar. E os datos están moi ben, e os datos son datos, pero datos hai moitos. O que pasa é que estamos demasiado acostumadas a ver como retorce e como utiliza para o seu beneficio o señor Feijóo os datos oficiais, pero utilizados ao seu beneficio, e que dá igual ao sector, dá igual o pan da xente, dá igual a saúde e a vida da xente, dá igual, todo dá igual para a propaganda e autobombo. Entonces, hai persoas que a nosa conciencia, a nosa moral, polo que lle decía antes, de que estamos aquí moi cómodamente sentadas, pois nos provoca grandes contradicións e moito malestar. Entón, por iso, aínda que non viñera vostede preparada, nos gustaría que valoración fai dese aumento de facturación contra os datos desa baixa drástica de número de barcos e de número de traballadores. Gracias, señora Santos, directora xeral. Gracias. Non dixen que non viñera preparada. Dixen que evidentemente que os datos concretos non